Vaites, pero aínda podían quedar máis sorpresas? Pois sí, así que comezamos o cuarto día cunha nova rutiña. O día non prometía moito, estaba moi mal tempo, non parecía que fose haber moita cousa, pero espera. Primeira jornada con xuva. Aquí vamos. Bueno, despois unhas cantas voltas en Vaques Territorios. Aquí estamos no Pinar Laurisilvico. Misión top secret porque en teoría non se podía facer a ruta. Así que xa se intúa aí abaixo a lagoa. Un pouquiño mollados, pero vaites, o sitio era espectacular. Sublime, unhos escenarios de película, unha luz, unha auténtica fantasía. Como nun conto, certamente era un lugar ben máxico. Bueno, despois de aí un campo a través do Pinar, topei un camiño. Parece que vou ben. Top secret. Sí que está sendo unha experiencia xungla total. Bueno, non se ve moito, pero aí estamos nenúfares. Misión cumplida. E ata chegamos aí unha zona de nenúfares, aínda que non se accedía moi ben. E sen perder o tempo, xa nos diriximos a nosa próxima parada. Estamos aquí no Lago das Furnas. Non chove, tampouco que vaya moito frío. E nada, acabamos cheos de lama. Menos mal que vamos ben equipados. E a ver se nos deixan entrar esta cascata. Pois aquí entramos. Estamos aquí cunha amiga asiñeira que ten moi boas vistas. E unha ruta chula. Mira que vamos. Vai a Coaciñeira, unha das máis espectaculares do mundo. Hola, Sequoia. Un pouco timo, 4 euros, porque se podía entrar aí por un balado. Pero bueno. A ver, o parque ben bonito era, entón, pois paga a pena. Foi moi divertido, Estamos aí un running. Moi bon. Ya se empezou pasado por auga e acabou como quen di con unha ducha. Molladiño de arriba abaixo, pero atopar esta fervenza nesta especie de cráter aí encravada na terra foi tan espectacular. Rematada esta segunda aventuriña da mañá, xa tocaba comer, e acabei no mesmo sitio ca onte, onde comera unha lasaña espectacular. Ademais era tipo buffet libre e foi unha comilona de novo. Así que, pois, tocou dar un paseño para baixar a comida. Por aquí polos arredores, xa ben pretiño do mar. Vaya. Por Tuxase se chou amor por as barbacoas. Hasta trascenden as illas. Sonríe, panda. Buah, que teñen todo niqueladiño, Son fornos, pa. Bueno, pois ao final o día careou bastante, que non chove
prácticamente nada. Estamos aquí agora no nordeste da illa, que tamén se chama Nordeste, é Nordesiño. E aquí no Miradouro das Baleas. Como non, vaques? Hola. Moi pobres becerros, outra vez peixados. Ainda deben ser noviños e deben chamar para as mamás. Nada, unha casa antiquísima, mira para restaurar, que ben. Además nun lugar tranquilo, no cemiterio, que tienen precioso. Pues aquí no nordeste, na punta da punta. Pero aquí sí que se ven bastantes terraciñas. E aí pasamos unha ribeira increíble. Pero é unha zona que xa se ve tamén bastante máis abandonadiña. E por sorpresa, xa morrendo o día, atopei un faro. Baixar hasta aí foi espectacular, pero mereceu moitísimo a pena. Que maravilla! O farol e a fervenza. É que é impresionante de bonito. E outra fervenza máis que desemboca no mar. Que ainda me treme o pulso. De baixar estes 100 metros en 0, non. Foi por baixar, pero, bueno, o panda aí na subida aguantounos ben. E nada, xa se acabou o día, así que a ver se pillamos outro farol. Bueno, que os portugueses supéranse, pero día a día, Bueno, evidentemente non cheguei po atardecer, po sol por. Pero menuda historia se montaron aquí. Aí pa un faro, unha pasarela, Bueno, foi así, porque ha quedado un raíño de luz. É impresionante. Faroleo aí. E aquí este mirador que teñen feito, rompendo o mar. Só de escoitalo. Pois nada, así se acabou o día. Unhas termiñas despois Como se oe, o mar estaba espectacular. E ala que nos fomos ás termas e a repoñer forzas a casiña cunha boa cea, con ese pan rico das Azores.